Cada ano milleiros de persoas acoden ás praias galegas para disfrutar de area fina e auga fría como o corazón da túa ex, ojo jaca. E sempre vixiante, sempre alerta, sempre á espreita dun mal movimiento. Aí están os amigos do alleo e detrás deles, vixiando por nós, velando pola nosa seguridade, os vixiantes de Cabío. Un grupo de élite que vixía que non te metas na auga despois de tomar 15 cervezas no chiringuito, que non che partan a cara por mirarlle o cuón ás gatas dende o helicóptero, ou que o tolo do pueblo non se meta collí no arenal, con un David Hasselhoff, o tetitas locas, e outra xente. Viviremos as aventuras deste afamado grupo de profesionais que sacrifican o seu verán para o teu disfrute, porque incluso no tempo de ocio hai que estar sempre alerta, máis importantes que un cantinero nunha verbena, poñendo orden cual madán nun puticlub, velando pola nosa seguridade como un radar agochado á salida dunha autovía. Gracias a eles temos o verán perfecto. Oh, cago este ningún dios, a cantar os armou aquí onte, mi madriña, que bien lo pasé, muchacho. Oye, che, rapaz, non venías por aí os zapatos? Vaite en chanclas, a min que me dis. Por certo, non me importa que fagas orgías, perdille a peña que veña que non se conecten todos á juici, que non se podía ver un streaming, non se podía botar unha partida, que estaba todo lagado. Estaba facendo un partidón no Fortnite e por culpa dos lagazos que me dou perdín. Quieto, Lolito. Mira, primeiro de todo nesta casa dice Fornite. E preocúpate un pouco máis do Fornicia e un pouco menos do Fornite. Que eu dos teus anos xe iba no recreo da manda unha rapaza e a volta manda outra. Ponde vas que me tens que axudar a recoller? Sinto moito, padre, pero debo acudir ao centro educativo a recibir unha educación de calidad que me evite acabar de policía local como usted. Ou que tal me dixo o rapaz na casa? Hombre, Montari, que pasou que veas coxeando? Me cago hasta en Dios, estaba patrullando pola area dun rapaz que estaba soando a pelota, non me deron un patadón. Volles pasar por riba co cuá. Como lle vas pasar por riba co cuá? Me falte 12 non lle paso por riba co cuá. Eso non podes facer. Bras, como podo? Que rapaz hai máis, pero para solo teño dúas. Que che dijo siempre, calma, sosiego e diálogo. Tes razón. E despois deso, voulle pasar por riba co cuá. Espero que non lle pase nada ao cuá. Papá, Que foi, Junior? necesito que me leves á casa de Jason. Ese quen é, o fillo do cagallo? Non, o neto. Bueno, sí, o fillo do cagallo pequeno. E que día queres ir? O jueves. Imposible, universitarias. O viernes logo. Imposible, salen cansadas de traballar, é o día propio. Sábado. É o día de salir. Domingo. Maduritas na luna. Lunes. Relás. Martes. Suecas. Miércoles. O miércoles non podo, xa sabes que teño zumba. No zumba tes todos os días. O miércoles o que tes é gimnasia. Como lo sabes? Eu pa mí que por estas escaleiras a pasamos. Bueno, mira, estou pensando que vou che dar 50 euros e vas no taxi. Anche cobrar 20, así que ganas 30. Pero papá, eu quero que me leves ti, quero facer cousas contigo. Queres los 30 euros ou non? Buenos son. É que lle dixo ao taxi para que me traia para a casa. O taxi nada, dille ao taxista que te leva a casa de Milf Bocaman. E como vas saber cal é? Levo 30 anos curtindo mo fíjado nos mellores boliches. Conócenme todos os taxistas e todos os conductores da ambulancia. Que me traes aquí? O que quero polo meu cumpleaños. Ah, sí, vamos a ver. ¡Hola! Moi bien! Unha de competición, así mejor. Sí, ten 100 cabalos e corre como Stoyanov. Non falaba da chavala. Moi bien, hai che conseguir. Pero eu quero a moto. Como lle vou comprar unha moto acuática ao rapaz pequeno? Levarei as putas a buscar unha chavala desas ou que? A moto. Que non, hombre, que te vou levar a buscar unha chavala desas. Eso sí, tens que ser flexible ca nacionalidade, Non te poñes exquisito. Pero papá, por favor, eu quero a moto. Como che vou comprar unha moto? Home, que dirían os servicios sociales? E non din nada se me levas ás putas. Non, a ver se che entra esta lección dunha vez. O que pasa nas putas nadie di nada. Sí, bueno, por que ti o dixas, hombre? Se dis algo quere decir que ti tamén estabas ali, así que cala todo ao mundo. Ai, sí. Claro, é a lei do putero. Se non estaba ali non me entero. Ata aquí outra loucada do braxe da Telejaita. Xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compártelo con teus amigos.
E se non che gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tomen polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.